As divinidades están moi presentes no día a día das persoas crentes hindús, que para veneralas realizan todo tipo de rituais, ornamentos e ofrendas. A piulla é un ritual relixioso para presentar respeto a unha ou máis deidades. Nos templos son os sacerdotes quen realizan esta cerimonia, pero na casa pode facela calquera persoa da familia. De feito, en todos os fogares hindús hai un pequeno altar dedicado a un deus ou deusa. Na India, ademais, é tradición bendicir todos os aparatos da casa, os electrodomésticos, a tecnoloxía que se usa diariamente nas oficinas ou, por exemplo, un coche novo. Nunca se pide algo aos deuses de maneira egoísta ou individualista. Pídese en nome de todo o mundo ou do ben común. Por exemplo, se bendigo o meu coche é para evitar accidentes que poidan perxudicar ás outras persoas. As mulleres da familia decoran as entradas das casas e os patios con rangolis, que son deseños decorativos para atraer a boa sorte. Teñen que erguerse ben cedo porque se tarda moito en facer e hai que ter moito cuidado. Cando se fai o debuxo e se poñen as cores para que quede perfecto e sexa unha bonita benvida para as persoas que se acheguen a esa casa. As flores son moi importantes á hora de decorar altares e venerar as deidades. As ofrendas tamén inclúen froitas, doces, follas de árbores ou especias. Na India, as familias hinduistas utilizan o seu cabelo como ofrenda para os deuses e deusas. Cada ano, millóns de persoas visitan os templos para entregar gran parte do seu cabelo como mostra de respecto e gratitude ás súas deidades. A tradición das mulleres e as nenas indias é levar o pelo recollido nunha trenza e engadir unhas flores